Bos días a todos. Vamos a iniciar a sesión de hoxe. Empezamos co primeiro punto da orde do día. Aprobación da acta da sesión anterior, do 29 de outubro de 2024. Hai algunha objeción, algunha cuestión con respecto á acta? Votamos logo. Votos a favor? Unanimidade. Aprobada. O segundo punto é a solicitud da concentración parcelaria para 4 parroquias que se pediu no seu momento e que todavía a Xunta non iniciou, e entón, de unha maneira, posto que modificaron a legislación con respecto á concentración parcelaria desde que se pediu esa concentración, que fai moito tempo, se pediu ao mesmo tempo que están ejecutando ahora mismo, ou que están ejecutando ahora mismo, que son 2 e outras 4 parroquias, pois que retomen esa petición e nos poñen en marcha esas 4 parroquias que son Taboi, Folgueira, Matela e Vilalba. Non sei se hai algunha... Creo que teñen aí todos a... Sí. Non sei se hai algunha intervención con respecto a isto. Diga, señor Ferreiro. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, e como previo, expresar a protesta do BNG, dado que parte da documentación que se nos aporta está en castelán, incumplindo a propia normativa, a propia Lei de Normación Lingüística da Xunta de Galiza. Cando empezamos a non cumprir as nosas propias leis, mal vamos. E indo xa ao fondo do asunto, a ver, eu non quero dicir que esta proposta... Non, creo que non sería correcto dicir que está fundamentada en datos falsos, pero cando menos está fundamentada en datos que son engañosos, ou cando menos incluso poden ser hasta torticeros. O informe que se acompaña para fazer esta solicitud é un informe que ten prácticamente 20 anos, concretamente 19 anos. A estructura económica agraria de hai 19 anos non se parece absolutamente en nada a que podemos ter ao día de hoxe. Co cal non ten moito sentido traer unha proposta para solicitar unha cousa tan importante como é unha concentración parcelaria baseado nuns datos que son completamente enganosos e que para nada refliten a realidade que temos neste momento. Outra cousa pola que creemos que se nos está, eu repito, non quero dicir que seña falso ni que os esteña intentando engañar, pero creo que non se está sendo fiel á realidade, é falar de que nesas 4 parroquias, San Lorenzo, Sobrada, Arcos e San Fiz, está facendo a concentración parcelaria. A realidade é que nos últimos 20 anos o único que se fixo foi contratar unha empresa privada para que identifique os donos das parcelas. Nada máis. E aínda os propios donos das parcelas que acudiron ali dicindo que esta parcela é miña, esta parcela é miña, esta parcela é miña, aínda non teñen resposta desa xestión que se fixo. Co cal, pareceme que cando menos decir que ese proceso está en marcha é un pouco enganoso, non está en marcha, nin siquiera está prácticamente nin iniciado, non? Máis cousas. Para traer, insisto, unha cousa tan seria e que costa tantos cartos públicos e que pode ter, non negamos que non, por suposto, cousas tan positivas como é unha concentración parcelaria, necesita, eu creo que un estudio serio. Calquer empresa privada, calquer administración, calquer ente que vai a facer un investimento importante, antes de eso ten que facer un análisis serio da situación, mirar os custes e ver que beneficios vai traer ese investimento. Eu creo que aquí non se fixo nada disso. Teríamos que saber cantas explotacións agrícolas hai nesa zona, neste momento, canta é a superficie agraria que hai, que disponibilidade de superficie hai para poder aumentala, que disponibilidade ou que perspectivas pode haber de aumentar o número de empresas agrarias que se monten nesa zona, etcétera, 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 etcétera. E de todo eso non se trae absolutamente nada. Pero é que máis? No caso do Terio do Rei, teríamos xa 2 casos onde, teóricamente, ese proceso de concentración foi rematado. A nós gustaríanos saber se nas parroquias de Parada e Castelo, onde, teóricamente, ese proceso rematou,
En canto aumentou a superficie agraria útil nos últimos anos de que rematou a concentración parcelaria? Cantas persoas se dedican á agricultura máis agora do que se dedicaban antes de facer a concentración parcelaria? Eu creo que sería moi relevante para saber se este modelo de concentración que se solicita é o que convén neste momento ao Teo do Río, sí ou non. Non digo que o seña nin que non o sexa. Eu digo que necesitaríamos un estudio serio e moi formal para poder tomar unha decisión, e imagino que, ainda solicitando a Xunta que empece este proceso, que antes de tomar unha decisión a Xunta sí fará este estudio. Imagino que non se poñerá a invertir un montón de diñeiro sin saber os resultados que eso pode obter. Eu, personalmente, penso que no caso de Castelo e Parada, hasta onde eu coñezo, home, non sei se hai unha explotación. Eu así a cabeza non veo ninguna, grande polo menos. Pero, bueno, moitas non hai. E dame que a superficie agraria útil no canto de aumentar, o único aumentaron foron as plantacións de eucaliptos. Tamén me parece que é bastante claro. Pero, bueno, como non puiden facer o estudio pormenorizado, ao mellor estou me equivocando, pero eu creo que os resultados non foron precisamente os que se pretendían. E logo, por último, e xa remato, antes de ir a un proceso de concentración parcelaria, eu creo que había que esgotar todos os procesos, todos os sistemas que podemos ter os particulares para ir concentrando as nosas propiedades entre nós. E neste momento, iso é completamente imposible. É certo que se unha persoa que seña dona de dúas fincas, que esteñan pegadas, ya se unifica, é verdad que a Hacienda non lle cobra imposto por unificar dúas fincas rústicas. Se urbana, non. Rústicas, é verdad. Pero tamén é certo que ten que pasar pola notaría e por moi pequenas que señan as fincas, menos de 240, 250, 300 euros non vai salvar. Vos parecevos que moitas persoas, moitos propietarios deste concello, que cobran unha pensión de 700 euros, van gastar 250 euros nunha notaría para unir dúas fincas de 5 áreas? Ni de broma. Ni de broma. Co cal, antes de iniciar un proceso tan importante como é unha concentración parcelaria, primeiro había que facilitar por todos os medios que os gastos derivados da unificación de fincas rústicas foran gratuitos. Igual que a Hacienda non cobra, pero tampouco que te pasar polo proceso de ir a unha notaría a gastarse ese diñeiro, porque a xente non o vai facer. Non o vai facer. O sea, non ve os beneficios que pode ter unir dúas fincas, non vai facer, para nada. Incluso os propios cambios que poida ter que facer, que se faga entre veciños, volvemos ao mismo, os cambios entre fincas rústicas, a Hacienda tampouco non vai cobrar, pero hai que pasar por unha notaría, estamos outra vez no mesmo, outra vez hai que pagar a un notario ou unha notaria que nos vai cobrar unhas cantidades moi importantes, co cal está penalizando ese tipo de procesos, non? Entón, en base a todo eso, de ter unha información real, actualizada e seria sobre a situación agraria e económica desas parroquias, e en base a que non se está facendo todo o necesario para que se poidan concentrar as parcelas entre os propios veciños e veciñas, nós, dende o BNG, lóxicamente non vamos votar en contra, porque en principio a concentración parcelaria, en teoría, é un proceso positivo para a actividade agraria, pero tampouco podemos votarlle a favor porque non temos a información suficiente. Non nos espera, non é nada novo. Realmente, vostedes sempre estuveron no non. Realmente non entendo moi ben, porque dice que a concentración parcelaria é boa, están en contra. Realmente, cando puderon fazer algo, non fixeron nada, que os 4 anos que estuveron na Xunta, as concentracións que se pediron estuveron en cero patatero, absolutamente ningún dedo moveron. E a perspectiva que plantea aquí, pois só plantea demagogia e mentiras. E vou explicar, unha por unha. Punto primeiro é mentira primeira. O único que se fixo nas concentracións, pois o primeiro que se fixo foi decretar a concentración, que é o primeiro paso que hai que dar. Eso está feito, é unha das fases da concentración, é investigar a propiedade. Sin eso, lógicamente, non se pode fazer unha concentración. Que se fai con unha empresa privada, pois non pasa nada que se faga con unha empresa privada, neste caso con dúas, porque son dúas concentracións. Vale? Entón, esa é unha parte da concentración, é a primeira parte da concentración. Estudio serio? Pois estudio serio que non vai fazer a Xunta, que quen sabe deso é quen ten que pagalo, non vamos a ser nosotros os que os vamos a pagar como Concello. Nosotros políticamente parecenos interesante, hasta dice usted que lle parece interesante.
Todo o que dice é o contrario. Pero hasta dice usted que lle parece interesante a concentración. Pois a nós políticamente nos parece interesante a concentración, os veciños pediron fai moito tempo e nosotros vamos a reiterar a Xunta para que a poña en marcha. E despois eles farán os estudios serios que teñan que facer e financiarános, como ten que ser. Algún estudio xa teñen feito con respecto a esta zona tamén. Cantas explotacións? Bueno, eu xa sei, xa teño dito moitas veces que non é o mesmo vivir no campo que vivir do campo. Non é o mesmo vivir no rural que vivir do rural. Pois hai moita máis vida no rural que as explotacións ganaderas. Hai moita máis vida. Pero que si é verdad é que a estrutura de propiedade que temos no siglo XXI en Outeiro de Rei e en moitos máis sitios realmente é a mesma estrutura que tiñamos no siglo XIX e realmente pos tempos de ahora pois me dá igual que se planten pinos, eucaliptos, lechugas, tomates, se teña unha explotación de ganado vacuno, de leite, de porcino, deste de raza esta que agora non me sale, de porco celta, etcétera, etcétera. Calquera desas cousas que se queira facer no medio rural, realmente, pois realmente necesita unha estrutura de propiedade ben distinta. Entonces, desde logo, usted que ao final tamén reconoceu que está a favor da concentración, dixo incluso que iba a votar a favor, xa veremos, a ver. Non o dixo, xa me extrañaba a min, xa me parecíame raro oír eso, pero disculpe que entendería o mal e xa mo acaba de rectificar. Se non o dixo, pois non pasa nada. Tampouco contábamos moito cos seus votos. Se os poñen, se lle agradecen, e se non os poñen, pois mala suerte. Para de Castelo melloraron moito. Se usted vivira do campo, se usted vivira do rural, seguramente o sabería. Pero usted vive no rural, pero non é o mesmo. Os que vivimos do rural e traballamos toda a vida nel, pois sabemos a diferencia entre ter unha estrutura de propiedade con fincas grandes, que ainda me parecen pequenas, que saliron da concentración, e a veces non queda máis remedio, porque algún propietario non ten máis propiedade e non se poden dar máis do que ten, pero realmente está claro que hai unha diferencia abismal. Non hai máis que, se usted vira o mapa de concentración de Parada ou de Castelo anterior e o posterior, daríase conta que iso é como a día e a noite. É igual que fabricar tornillos, que poño o exemplo moitas veces non ferreiro, ou fabricalos sobre nunha fábrica. Pois traballar nas fincas que hai de 10, 20, 30, 40 áreas é igual que facer ahora mismo, ir encargar un tornillo a un ferreiro que os facían hai 80 anos e agora se compra nunha fábrica e costa uns cuantos céntimos, vale? É así de sencillo. A Xunta fará un estudio? Non. Xa iniciou un primeiro estudio e fará outro estudio despois seguramente e fará todos os estudios que fagan falta para que se faga a concentración, evidentemente. O que ustedes mentres estuveron na Xunta non fixeron absolutamente nada de nada, senón ter absolutamente paralizadas as 8 concentracións, a concentración das 8 parroquias durante o tempo que estuveron. Xa fai moito tempo, o mellor xa non se acordan, pero nese momento xa estaban pedidas. Eu xa sei que ustedes teñen manía que a plantación de eucaliptos, pero é do que vive moita xente. A min, realmente, ni me parece ben, ni me parece mal. A mí o que me parece que é importante ser liberal e permitir que a xente se dedique un pouco ao que queira. Sempre cando garda as normas para que non perjudique os demais. E cando fala de sistemas, do que falou usted, primeiro, da gratuidade, da gratuidade que hai en este momento para facer unha permuta ou unha agrupación de parcelas. Pois iso é no rural gallego, porque iso é gracias á Xunta de Galicia que realmente non cobra por ese tipo de transmisións. Vale? Pero é que hai unha cousa, vamos moito máis alá. A Xunta de Galicia, desde fai uns anos, ten un programa de permutas, onde precisamente o que usted falaba e o que podemos facer calquera propietario de terras agrarias é pedirlo e poñelo en marcha. Hai 3 ou 4 procesos diferentes. Pode ser concentración, pode ser polígono agrario e pode ser permutas. Calquera das 3 líneas, bueno, tamén hai as aldeas modelos que para un concello como o noso non o vexo por ningún lado, posto que non hai ningunha abandonada. Por algo será, pero non hai ningunha abandonada, non?
A pesar de que nosotros levamos gobernando este Concello 40 anos e sigue sin haber ninguna aldea abandonada neste Concello, non? Pero realmente pues, o programa de permutas en Outeiro tamén se está poñendo en marcha en algún sitio. Espero que, ojalá, o poñera moita xente máis en marcha, en moitas máis zonas. Nos parece perfecto, que eso xa non lle costa absolutamente nada ao propietario fazer ese tipo de permutas ou agrupacións. Onde a Xunta se poñen de acordo a xente necesaria nun entorno e a Xunta de Galicia corre con todos os gastos. O que pasa é que iso ten que ser absolutamente voluntario por parte de todos os propietarios dese recinto, máis ou menos grande. Entón, todos os sistemas que dice usted de agotar, todos os ten a Xunta de Galicia en marcha. O que pasa é que aquí, no seu momento, os propietarios pediron unha concentración, a nosotros tamén nos parece ben a concentración, e por eso vamos a insistir desde o Concello en que inicien a concentración. E non vamos nosotros a poñernos a fazer informes nin a gastar o diñeiro cando realmente é a Xunta de Galicia que non vai facer, quen ten técnicos capacitados e quen ten a financiación para facerlo. Dicía usted que a Hacienda non lle cobra impostos. A Hacienda da Xunta en Galicia, noutros sitios sí. Se gobernara a izquierda seguramente que ellos cobrarían tamén no rural. Co cual, eu, contestando ya todo o que usted dice e indo máis alá, e como persona que toda a miña vida me dediquei á ganadería, entre outras cousas, evidentemente, entre a actividade política, que me parece que é un tema temporal, aunque levo moito tempo nel, pero bueno, a actividade política sempre é temporal. O presidente do goberno dice que está pensando en marcharse. Entonces, que non me extraña, vai. Non mo creo, pero bueno, non me extraña. Realmente a miña actividade principal, a miña actividade profesional de toda a vida é de ganadero. Entonces, falolle con conocimiento de causa. A parte de vivir no rural sempre, vivo tamén do rural en parte. Vale? Entonces, realmente, todo o que usted nos está dicindo, realmente usted mostrounos moi claramente a ideología do bloque, que xa conocíamos. Tampouco nos sorprendeu nada. Que está perfectamente en contra da concentración, en contra da plantación de eucaliptos, pero, bueno, ustedes sigan con esa línea e díganlo a todo o mundo que nos acaban de refrendar fai pouco tempo. Refrendaron no Concello, refrendaron na Xunta, e entón nosotros estamos simplemente para seguir gobernando e facendo o que quera a maioría, respetando, por suposto, sempre a minoría, o que outros non fan en algúns sitios. Entonces, nosotros creemos que a concentración é imprescindible. Ojalá houberan pedido todos os veciños deste municipio que no seu momento lle demos a oportunidade que o fixeran e pediron masivamente unha serie de parroquias, outras nunha cantidad pequena e outras moi pequena, e a mí me parece que a estrutura agraria ou se cambia ou realmente non vamos a progresar no terreno agrario. E temos unha cantidad de terreno agrario enorme, agrario ou forestal, me dá igual. Eu o que quero é que esa actividade económica no rural e que teña produción económica, para que a xente poida estar a un nivel económico alto. Realmente, cando vemos as estadísticas dos concellos, do nivel de riqueza, etc., porque salen de vez en cando, a través do INE, a través dos medios de comunicación, pois nos sitúan sempre nos puestos máis altos do ranking da provincia de Lugo. Entonces, será por algo. E eu xa sei que os que levamos 40 anos gestionando este Concello non teremos moita responsabilidade, pero os que están opoñéndose constantemente deben ter menos todavía, porque eses realmente están nos criticando casi todo o que facemos prácticamente ao largo de todo o tempo, e RQR. E a xente RQR que goberna o PP. Pois vamos a seguir nesa dirección. Nosotros non vamos a cambiar a nosa línea, evidentemente non me sorprendeu absolutamente nada, xa conocía máis ou menos a línea do bloque, a parte do non de sempre, pois realmente toda a vida, eu xa recordo unha ocasión, como xa son un pouquiño maior, evidentemente me dediquei toda a vida ao sector gandeiro e ao sector agrario, pois xa recordo algunhas eslóganes do bloque, como cando decían cotas non,
E dali a uns cuantos anos, 7, 8 ou 10, decían, cuota suficiente. Bueno, pois así foi evolucionando o bloque en Galicia. E, bueno, recordo outras cousas que non teñen nada que ver, como cando decían que a AP9 era unha navallada a Galicia. Tamén recordo eso. E agora, pois non sei que faríamos se non tuviéramos a AP9. Non sei que faríamos se no seu momento, que agora non as temos, non tuviéramos as cuotas, porque precisamente un dos grandes problemas que tuvemos cando entramos na Unión Europea, os ganaderos, foi a limitación de produción que nin o goberno central, gobernado polo PSOE, nin os promotores, que en moitos casos con sindicatos agrarios, animaban os ganaderos, unes animaban a que non presentaran as cuotas para que tuveran, debía ser, para que tuveran a menos produción posible, tamén eran amenazándoos cos impostos. E outros eran que non fixeron os estudios correctos para saber a produción que tiña o país e entramos na Unión Europea por debaixo das nosas cuotas de produción. E agora, pois, siguen ustedes RQR que teñamos a estrutura do siglo XIX. A veces con parcelas de 10 ou 20 ou 30 ou 40 áreas, que para buscar parcelas de 1 hectárea que siguen sendo insignificantes para dedicarse á agricultura e á ganadería, ou ao forestal, ou incluso á plantación de lechugas ou de tomates, pois ustedes siguen RQR que a ver se non se fai nada. Non, e pasar o tempo en estudios. E además que os pague, que non nos ten que pagar. Os terá que pagar a Xunta, os terá que fazer a Xunta, e nosotros, insisto, políticamente pedimos que se faga a concentración nesas parroquias porque no seu momento a xente o pediu e de momento non foi posible poñela en marcha. Entre outras cousas, por culpa dos 4 anos que ustedes estuveron que non moveron un dedo. Non sei se queren decir algo máis. Pois vamos a pasar a votar. Votos a favor da proposta de pedir a concentración para estas 4 parroquias. 9. Votos en contra? 10. Bom, pensei que só tiñamos 8 concejales e seguimos tendo 9, é verdade. Perdón. Non era que non a tuvera en conta usted, é que non estaba eu pensando que tiñamos menos concejales dos que tiñamos. Vale. 10. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobada con 10 a favor e 3 abstencións. Non, de verdade, a usted tiña en conta que estaba vendo de frente sin ningún problema. Pero non estaba eu contando os nosos votos ben contados. E mira que xa levamos tempo con ese número, pero... Expediente número 3, planificación e ordenación do personal, desagrupación da praza de intervención. Bueno, creo que alguna documentación deben ter, pero bueno, esto realmente non ten explicación porque xa veo o pleno outra vez, se non me equivoco. Non é así. E realmente é a aprobación definitiva por parte do pleno de Outeiro, non? Para a desagrupación da praza de intervención, que realmente, dada a actividade que temos neste concello, pois non é moi necesario para que a persoa que se ten que encargar se dedica tempo completo para poder levar o máis ao día posible todo o tema de contabilidade, de intervención, de presupuestos, de liquidacións, etc. De pagos, por suposto. Entón, bueno, perdón, creo que xa debatimos noutros plenos, non sei se queren dicir algo agora. Non hai ninguna intervención. Nos pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Aprobada por unanimidade. Que tenía dado. Por favor. Número 4. Expediente de planificación e ordenación de personal, modificación de RPT. Bueno, temos unha proposta de modificación de RPT no puesto de... creo que todo o mundo ten o... Estaba aquí por intervención.
Modificación da RPT no puesto de vigilante, porque ahora mismo a plaza de vigilante está vacante, podía non estar, pero bueno, estaba vacante pola jubilación da persona que ia ocupar hasta ahora, e a creación de unha... No, fría, mellor. Gracias. Queréis alguén agua? Perdón, E a creación dunha nova plaza de auxiliar administrativo para, como dice aquí, para que a súa correspondiente RPT, que as súas funcións, digamos, para auxiliar a Secretaría, que cada día está máis sobrecargada de traballo e dado o crecimiento deste Concello, o aumento de volumen de traballo, pois é imprescindible. E a modificación do puesto, como decía antes, de vigilante, para adaptar algunhas funcións máis que xa facía, pero que non estaban recollidas na RPT, e que queremos que, xa que está a plaza vacante, pois que se adapte a RPT perfectamente a, bueno, dicio aquí, recepción, porteiro, atención e información aos usuarios, que xa o facía antes, apertura e peche de centros, unidades e elevamento de informes ou actas en relación aos mesmos, funcións de mantenimento e apoio xeral, vigilancia e inspección do cumprimento da normativa municipal, custodiar e vigilar ben os servicios e instalacións de dependencias municipais, velar polo cumprimento, regulamento, ordenanza e demais disposicións, controlar e verificar o bon funcionamento do mobiliario, control de colocación de contenedores, instalación, materiais, etc., das dependencias, avisando das súas averías. Isto non estaba na RPT de antes, pero xa o estaba facendo. Poder chegar aos servicios municipais correspondentes e con toda a claridade calquera incidencia que se produzca na vía pública e que haxa que se resolta, sinais en mal estado, vandalismo, danos no mobiliario urbano, farolas, averías, redes de auga, etc. Seguramente iso non dá feito todo porque aí hai tamén personal de mantenimiento desas redes, pero bueno, que realmente poida fazer esas funcións cando se considere necesario, fazer chegar aos servicios municipais a información sobre espacios sociais en mal estado, patios con exceso de vegetación en vías públicas e incidencias en parques e xardíns, verquidos, cumprimento da xestión da biomasa e outros similares, eso é moi importante, emisión de informes básicos en relación coa súa actuación inspectora e especialmente co disposto nos apartados anteriores, calquera outra de contido análogo ou relacionada as funcións anteriores. Eso para o vigilante, para a plaza de vigilante. E no de auxiliar, pois, bueno, realizar a actividade de apoio administrativo conforme instrucción recibida de todo aquel expediente que así sexa indicado por parte dos seus superiores, arquivar, registrar, catalogar expedientes ou documentos de dependencia, facilitar a cidadá información de carácter xeral relativa á súa unidade, realizar as funcións comuns ao exercicio de actividades, especialmente aquelas de carácter mecanográfico, de cálculo sinxelo, arquivo, registro e similares a de atención a cidadán, ben sexa presencial ou telemática, a xestión de arquivos e documentación, grabación e mantemento de bases de datos, así como funcións de apoio ao resto de membros das unidades administrativas nas que presten servizo. Responder a realizar chamadas telefónicas, manejar ferramentas ofimáticas básicas, ordenar, numerar, encadernar, digitalizar expedientes, aplicar a tramitación e xestión aos medios tecnolóxicos postos a súa disposición para facilitar o acceso á tramitación electrónica, formular índices, controlar e distribuir material, realizar calquera tarefa que relacionada directamente co posto de traballo sexa preciso para un mellor desempeño da mesma. Bueno, pois, sencillamente, se pretende adaptar un pouquinho mellor as funcións da plaza de vigilante
na RPT e crear unha plaza de auxiliar administrativo que as funcións correspondientes en auxiliar administrativo. Me parece que é sencillo e non sei se queren decir algo con respecto a isto. Non. Vamos pasar entonces a votar, vamos a ver. Votos a favor da proposta? 10. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobado. Número 5. Expediente de modificación de Orzamento Municipal do Concello de Telo de Rei, anexo de personal funcionario para creación da praza de auxiliar administrativo de Administración Xeral. Pois aquí é simplemente, creo que non será necesario que lea nada, porque aquí é simplemente dotar esa plaza co mesmo salario que teñen os auxiliares que hai neste Concello e que as mesmas condicións e, evidentemente, excepto trianios que os terá quen acceda a esa plaza cando os teña. E, evidentemente, xa que acabamos de aprobar, temos que dotar económicamente, senón realmente non poderíamos poñela en marcha. Non ten máis materia, entendo este punto. Alguna intervención? Sí. É que, bueno, estou lendo aquí na comunicación do Pleno que é a modificación do orzamento do 2024, pero que aínda non temos aprobado o orzamento do 2024. Pero no 2024 é cando se vai realizar. Temos prorrogado no 23, que está funcionando no 24, e aí é onde temos que modificar, porque o do 23 non tería sentido, porque estamos no 24. No 23 esta persona non vai a traballar. Creando esta praza, canto tardará en... Pois o tempo que nos leve materialmente, o sea, ni nos vamos a parar, ni llevamos a dar unha velocidade, non vamos a parar todo o demais para fazer solo isto, pero bueno, non sei canto tempo nos pode levar, un par de meses, eso, máis ou menos. Casi un mes, Despois hai que fazer o período, hai que fazer a selección e tal, 2-3 meses creo que antes será difícil. Antes será difícil que se poida... Non sei se dará tempo a aprobar o orzamento do 2024. Téndonos acostumbrados a como nos ten. Ao margen deso, xa veremos. Digamos, a plaza irá igual ao margen de cando aprobemos o orzamento. Vale. Como tamén levamos a modificación do posto de intervención, pois precisamente é por eso que falábamos antes, que necesitamos que en intervención haxa máis disponibilidade de tempo para que, entre outras cousas, o orzamento, entre outras cousas, que hai moitas máis cousas que facer, pois tamén se leve o máis ao día posible. A min tamén me gustaría. Eu, sinceramente, vou falar de algo que non ven moito ao caso, pero xa que o sacan, porque me gusta ser bastante claro, a min o orzamento de un concello como o noso, mellor dun gran concello é algo diferente, pero dun concello como o noso, me gustaría aprobalo o antes posible, pero no momento que tuvera o conocimiento das axudas que podemos ter do exterior. Porque se ustedes se fijan, todos os anos temos unha cantidad, iba a decir grande, non, máis ben direi pequena, de axudas de outras administracións que non as conocemos a principios de ano. Entón, se aprobamos un presupuesto sin esas axudas, tamén se pode facer, pero realmente non sería real. Se aprobamos, se tuviéramos o conocimiento de todo eso no mes de febreiro ou marzo, en marzo, eu creo que ainda temos cousas que están chegando ahora, pois me gustaría que nese momento se pudera aprobar o presupuesto. Pero claro, temos que tener disponibilidade de quen faga o traballo o tempo suficiente. Daí ven o de poñer a plaza de intervención a tempo completo. Este punto xa o votamos, ou non lo votamos? Si, votamos. Non lo votamos, vale. Votos a favor. Non houve intervencións, non? Votos a favor. 10. No, disculpe, ¿cuál es el sentido del voto? ¿Sí? ¿A favor? No. No, o señor Vieito, que foi o que levantou a mão. Eu entendo que non debe ser a favor porque baixou moi rápido. Non é a favor, vale. Entón eu diría 10 a favor, en contra, abstencións, 3.
Número 6. Aceptación, cesión vía provincial. Bueno, isto tamén é sencillo, tampouco yo lo vou a ler porque tampouco non sei se é mellor que sepan o número que xa o sabrán, supoño que teñen a documentación. Aceptar a cesión co cambio de titularidade a favor do Concello de Outeiro de Rei do tramo Estrada Provincial LU P3907 Arcos LU P1109 Vilar Ceao entre o punto kilométrico 365 e o punto kilométrico 510 con a longitude de 2.345 metros e que se corresponde con a seguinte representación gráfica, vale? Isto se refere desde o límite con Lugo na carretera que pasa por Mosteiro por diante do D10 hasta a entrada da carretera que ven de Bonxe. Ese tramo que é da Diputación e que nosotros lle pedimos que non la traspase. Xa o fixamos, non sei se pasou por este pleno esa petición, non pasou por pleno. Sí. A Diputación aceptou, entón é hora aceptala por parte do pleno. Non sei se queren decir algo con respecto a este tema. Perdón un segundo, non sei se hai alguén máis que quere decir algo. Non, vale, sí. Eu sei que este é un dos moitos pasos que hai que dar para que este tramo realmente pase a propiedade do Concello, pero espero que no momento en que sí que estea en propiedade do Concello que con celeridade se poida pois facer ver as rúas ou polo menos sinalización, porque é unha zona moi poboada, eu ben o sei que vivo ali, o mesmo que o meu compañeiro Luís, e ás veces pois, é perigoso camiñar por ali. Hai moita xente, é como unha urbanización realmente o que está pasando ali en Mosteiro e ás veces é complicado, así que pois pido esa celeridade despois no momento en que estea en propiedade do Concello. Nada máis. Realmente me parece asombroso, me acaba de decir. Bueno. Me parece asombroso, porque que o Concello teña que pedir unha carretera á Diputación xa me parece asombroso, porque realmente debería ser ao revés. Se hai que fazer unha cesión de vías, debería ser do Concello hacia a Diputación, como fai ás veces a Diputación hacia a Xunta de Galicia, ou a Xunta hacia o Estado, pero que seña ao revés, en forma descendente, me parece asombroso. Pero máis asombroso me parece que usted sendo membro do equipo de goberno da Diputación, non membro directo porque non é diputada, pero pertenecendo ao mesmo partido político, levando isto de Mosteiro xa varios anos, que as casas ali ao borde, incluso cando fixeron un aglomerado, que a mí non me pareceu correcto, que debería de ser un aglomerado máis ancho, pero que usted non instar aos seus compañeiros, ou se os instou, pois... Varias veces. Vale, pois realmente... De maneira escrita tamén. Realmente, doulle gracias por facelo, pero xa ve o resultado. Nosotros tamén o fixamos. Este é un paso. Entonces, eso, de momento, nosotros non temos previsto nada deso. Nin creo que se vai a fazer a corto plazo, posto que eso non é unha urbanización, é un núcleo rural de moito crecimiento e nada máis, entonces vamos a facilitarles algunhas cousas desde o momento que a carretera seña nosa, que lles pida a Diputación cousas que son realmente para unha carretera de terceira orden como esa asombrosas, non? Que me parecen lógicas nunha nacional, nunha carretera incluso autonómica como a que vai de Outeiro a Castro, que lle limiten os accesos. Entonces, esa é a fundamental razón pola cual nosotros pedimos á Diputación que se nos cede esa carretera tamén para crear calquer tipo de servicio por os laterales, como pode ser a rede de auga, como pode ser o saneamento no seu momento, cando podamos chegar a chegar ali, porque chegaremos, etcétera, etcétera. Porque realmente a Diputación, en vez de ser unha administración ao servicio dos ciudadanos, e sobre todo ao servicio dos concellos, que é a súa misión e é pola única cuestión pola que existen as diputacións, que senón non deberían de existir neste momento, sobre todo por estar ao servicio dos concellos pequenos, o que resulta que fai máis ben poñer trabas, pois se vamos a pedir un enganche de auga, sí que o deixa facer sempre, pero con condicionantes, con dificultades, con tempo,
se queremos fazer unha rede de saneamento con dificultades, con inconvenientes, con problemas, e se van os veciños a fazer unha entrada, porque van a construir unha casa onde antes era un prado, evidentemente, pois tamén lle poñen unha cantidad enorme de problemas. E iso foi o que nos levou nosotros a pedir esa carretera, porque realmente nosotros falta de carretera non temos, o que temos é falta de cartos, falta de carreteras non. E bueno, pois non sei se vamos a contribuir un pouco a que a Diputación non teña tan mal as súas carreteras, porque vai quedar un pouquinho menos de red, e a ver se é capaz de arreglar as outras. A medida que ten un pouco menos de red, e ustedes que tanto uns como os outros como os unes, son co-gobernantes da Diputación, teñen en conta todo isto. Porque se eu fora do equipo de goberno da Diputación, digolle que me daría vergonza que un concello pequeno de 5.000 habitantes ou 5.000 e pico teña que pedir á Diputación unha carretera para que lla pase a súa titularidade para resolverlle os problemas aos veciños, cando debería ser a Diputación a que tiña que resolver con máis facilidade e con moita máis financiación os problemas dos veciños, porque os veciños non son veciños de Outeiro. Os veciños son de Outeiro, pero tamén son da Diputación de Lugo, porque a Diputación de Lugo é unha administración que o seu ámbito territorial é toda a provincia. E todos os problemas que teña un veciño de Outeiro ou de Ribadeo ou de Fonsagrada son os problemas da Diputación de Lugo. E que os concellos teñamos que facer unha petición deste tipo para axudarlles a resolver os problemas aos veciños, pois realmente non me parece moi presentable. Pero bueno, xa acabamos de rematar cando ven unha responsable do partido político, de un dos partidos políticos que gobernan na Diputación, e nos piden que melloremos de unha maneira drástica esa situación, cando realmente a Diputación non foi capaz de facelo ao largo dos últimos anos e puxo un aglomerado demasiado estreito que ademais xa ten algún bache. O sea que realmente, bueno, pois eu agradezco que o haya pedido, pero xa vexo que no seu partido deben ser pouco sensibles. Desde logo, cando nós gobernamos na Diputación nunca houve carreteras nesa situación. Espero que eso se corrija, porque realmente, volvo a insistir, non podo entender que porque goberne quen goberna un concello, eu xa lo dixen aquí un día, é como se ustedes, calquera de ustedes que son de un partido digamos políticamente contrario ao Partido Popular, que é o que goberna neste concello, pois decidimos, non, pois mira, a ver se hai alguén que teña un trociño de carretera que vai á súa casa, que é do Bloque ou é do PSOE, e non lla vamos a arreglar. Ou a veces hai alguén que sabemos fehacientemente que é do Bloque ou é do PSOE e non lle vamos a arreglar o seu foco. Pois sería exactamente a mesma actuación. Eu creo que ainda é máis grave da Diputación, posto que aquí haberá algunha xente non sei se lles parece pouca, pero algunha xente que é do PSOE máis do Bloque. Entón deberían de ser un pouco conscientes, decir, aquí, pero a desgracia ainda xa non é que seña aquí solo, porque ainda se solo fora un concello de toda a provincia, podía ser que nos tuvera moita manía os de Outeiro de Rei, pero o problema é que eso estáse generalizando pola provincia adiante. E eu non entendo que unha Diputación, da cual ustedes son responsables como partidos políticos, unos e os outros e os unes, realmente manteñen algún tipo de servicio nas condicións tan deplorables como pode ser ter unha carretera chea de fochancas ao largo do tempo, porque poden estar un día, poden ser deteriorar no inverno, pode pasar un inverno e non se poder arreglar, porque hai que ser consciente de como funcionan as cousas, pero é que un ano, outro ano, e agora nosotros resulta que collemos a carretera e se facemos aceras. Home, está ben. Vale. Ao mellor algún día ya facemos, porque xa non é a primeira carretera da Diputación. Que collemos? Que aglomeramos e que lle fixamos aceras, neste concello. Non é a primeira, Entonces, ao mellor, algún día hasta chegamos a facerlles. Pero, bueno, non nos apremie tanto. Vamos a votar logo. Non hai máis intervención con respecto a este tema. Votos a favor da aceptación da cesión da vía provincial do tramo que falamos da zona de Mosteiro. 13 a favor. Unanimidade. Punto número 7. Moción previamente dictaminada
do Partido Socialista relativo ao benestar animal. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista para defender. Temos claro que o aumento do número de animais de compañía nos fogares galegos prende neste Concello a diversidade de situacións que isto presenta e a súa inevitable incidencia en cuestións que afectan a saúde e a seguridade obrigan as administracións a afrontar desde o seu eido competencial actuacións para mellorar a convivencia entre cidadanía e animais. O seu abandono ou perda é un problema que lles afecta a eles e a sociedade en xeral, polo que, para previlo, é necesario abordar as causas do abandono, implementar medidas legais e políticas efectivas e promover a educación e concienciación sobre a tenza responsable de mascotas. A Declaración Universal dos Dereitos do Animal, proclamada o 15 de outubro de 1987 pola UNESCO, así como nos convenios de Washington, Berna e Bonn, asinados por España, xa determinou o marco xeral de protección ás especies animais. Desde entón, a concienciación e sensibilidade social polo respecto, protección e defensa dos animais obrigou os países a realizar modificacións nas súas respectivas normativas. En España, ata a ratificación co Convenio sobre Protección de Animais de Compañía de 2017, elaboráronse diferentes normas e mecanismos para acadar esa protección que a Declaración da UNESCO pretendía para os animais, pero non foi ata a Lei de Protección e Benestar Animal que entrou en vigor en setembro de 2023, cando se estableceu un verdadeiro marco a nivel estatal. No que atinxe a Galicia, a norma en materia de protección dos animais data de 2017 establece que as competencias en materia de responsabilidade de protección animal se atribúen ás persoas titulares das alcaldías dos concellos de Galicia. Se nos centramos nesta mesma norma regulamentaria de Galicia, déixase ben claro que se proíbe alimentar os animais vagabundos e extraviados sen unha autorización municipal e mesmo no artigo 26 establecese que os concellos deberán capturar os gatos integrantes das colonias felinas para a súa marcaxe, esterilización e control sanitario, identificando cada animal a nome do concello responsable. Afírmase no artigo 23 da Lei de Bienestar Animal, do mesmo xeito que na elaborada desde a Xunta, que las entidades locales antepondrán el control poblacional no letal de la fauna urbana en sus planes de actuación en materia de protección animal, garantizando los derechos de los animales. E, no mesmo artigo, dice que se debe dispoñer dun servizo de recollida de animais con plena disponibilidade horaria. Vemos nesta lei moitos máis frontes obxecto dunha regulación municipal, emisión dun carné de cuidador de colonia felina, campañas de concienciación de poboación, campañas de identificación e de esterilización, protocolos ante caso de maltrato ou tenza irresponsable, control de animais silvestres, comercio de animais no mesmo concello, centros de adestramento, inspeccións de cumprimento da lei, etc. No noso Concello só se dispón de dúas ordenanzas relacionadas co tratamento de animais relacionadas con isto. Primeira, a Ordenanza Municipal Reguladora da Licenza pola tenza de animais potencialmente perigosos, do seu rexistro de sección local do Rexistro de Animais de Compañía. E segunda, a Ordenanza Municipal Reguladora do Uso Público de Zonas Verdes e Áreas Recreativas. En ambos os casos, fálase de prohibicións, pero non de deberes. E moito menos se informa de que ofrece o Concello nos casos de posibles perdas de animais ou de tratamentos das colonias felinas. É claramente insuficiente para un municipio de máis de 5.300 habitantes, cuns fogares nos que seguramente haberá varias mascotas, cuxas cantidades totais non podemos actualmente determinar, pero que posiblemente cheguen a duplicar a poboación humana deste termo municipal. A ABEPA, que é a Asociación de Veterinarios Españoles Especialistas en Pequenos Animais, na súa Guía de Recomendaciones Actuales para el Manejo Ético de las Colonias Urbanas Felinas do 2020, afirma que a xestión ética das colonias felinas consiste na captura e control sanitario de gatos ferales, que son os gatos de colonias, a súa esterilización, marcaxe e retorno á súa colonia de orixe. Tamén nos di que os programas CERCES, CVR, que son a captura, esterilización, vacinación e retorno, son a base e a mellor ferramenta para controlar a poboación das colonias felinas e manter a súa saúde. Tanto a xestión deses gatos como as de cans evitaría situacións de insalubridade, risco de accidentes, mortaldade por enfermidades e sufrimento, exceso de poboación, etc. En definitiva, impotencia por parte de veciños e veciñas amantes dos animais que, ante a pasividade do Concello, intentan axudalos. Desde o Grupo Municipal Socialista foron varias as consultas feitas a este Concello relativas
as actuacións sobre a recollida de animais perdidos ou sobre os posibles proxectos para o control das colonias felinas de excesiva poboación en moitas das parroquias e urbanizacións de Outeiro de Rei e, despois das respostas dadas, chegamos á conclusión de que se podería facer moitísimo máis. Pensamos que o actual goberno de Outeiro de Rei ten moitas cuestións que afrontar en materia de protección animal, empezando por reforzar e mellorar a colaboración en convenio con Garatuxa, pois hai moitas carencias nos acordos nela acadados que impiden que, por exemplo, se pode rescatar un animal a partir das 15 horas do venres e ata o luns, e acabando polos prezos irrisorios que se abonan por a esterilización dun animal ou os 4 euros diarios polo mantemento no seu centro. Por outra banda, vemos que non hai unhas instalacións animais temporais municipais para acoller os animais extraviados e abandonados ata a súa recollida, con independencia de que existan concertos, convenios ou contratos para a prestación do servizo de recollida de animais e o seu aloxamento. Non hai un protocolo de recollida e cuidado dos animais desamparados ou cuxos donos non poidan xa atendelos. Nin hai, como así afirmou o señor alcalde en pleno, control das colonias felinas, nin campañas de esterilización cirúrxica, nin xestión destas colonias. Neste sentido, consideramos que unha ordenanza de benestar e protección animal sería o instrumento idóneo para recoller os dereitos e obrigas dos veciños e veciñas nestas situacións. E un concello como o noso, cuxa veciñanza demostra constantemente nas súas actuacións cos animais a súa preocupación polo respecto aos seres vivos, debería dispoñer dela con maior celeridade. Por tanto, penso que deberíamos acordar o seguinte. Primeiro, que o Concello de Outeiro de Rei proceda de xeito inmediato a redacción, tramitación e posterior aprobación dunha ordenanza municipal de protección e benestar animal. Segundo, que para a redacción de dita ordenanza promova a creación dun grupo de traballo con axentes sociais representativos dos intereses obxecto da regulación para poder recoller as súas pretensións e aportacións. E terceiro, que articule fondos necesarios para o seu desenvolvemento no municipio. Grazas. Hai algunha intervención? Sí. Con respecto a esta cuestión, adiantar desde o inicio que votaremos a favor da moción da compañera do PSDG. Farémolo, entre outras cuestións, porque o seu contido garda moitos puntos de coincidencia, desde logo, con a pregunta que presentaba este grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego en decembro do ano pasado, no que xa advertíamos a entrada en vigor da Lei de Benestar Animal e preguntábamos naquel momento, realmente con ansia, en boa fe de saber cales eran os plans do Concello para aplicar esta nova normativa. Votaremos a favor porque a norma, ainda que ten as súas eidas, ten os seus pequenos defectos técnicos que habrá que pulir co tempo, ten un contido que en algúns dos seus pronunciamentos non son necesarios, senón incluso oportuno, e ademais, como dicía a compañera do PSDG, en línea coa normativa que xa tiñamos aplicable en ámbito autonómico. Dicía que trouxemos esta iniciativa en decembro e lembrolle ao equipo de goberno dúas cousas que se dicían entón, revisando a grabación do pleno, que se estudiaría e se miraría como modificar a ordenanza e que as normas, desde logo, hai que acatalos. O que vemos 4 meses despois é que nin se estudiou nin se viu como modificar esta normativa e que a norma non se está acatando. Xa digo, con maior ou menor acerto, a norma está en vigor e calquera intervención ou calquera institución, mellor dito, pública, ten que cumprila, guste ou non guste, porque deso vai, entre outras moitas cousas, a democracia, de acatar e cumprir aquelas normas en que non nos pareza que, nós na mesma situación teríamos aprobado a mesma normativa. Outra cousa que se dicía entón, e que nos fai quizás sospeitar cales son os motivos de que esta normativa non se verifique, e dicía vostede naquele pleno, acabamos de subir o IBI porque a nosa capacidade económica non dá para máis. Pois quizás sexa este o motivo. En calquera caso, hai medidas que se poden ir tomando que non dependen da inversión monetaria, da inversión económica, que se poderían simplemente racionalizar a este respecto. Remato con outra das mencións que facíamos nós en decembro e que fixo hoxe de novo a compañeira do PSDG. Vostede non está demorando 6 meses en cumprir unha norma, señor alcalde. Vostede está demorando máis de 7 anos en cumprir unha norma. En este caso, a lei que sobre a mesma materia tiña a Xunta de Galiza no ano 2017 e que nunca provocou unha actualización da ordenanza sobre esta materia do Concello de Outeiro de Rei. Creo que 7 anos é tempo abonda para afrontar esa tarefa e, xa digo, creo que incluso sin inversión monetaria é unha tarefa que se pode abordar, que se debe abordar por necesaria e oportuna. Por eso votaremos a favor. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, nosotros evidentemente non vamos a votar a favor desta moción.
por varias razóns. Primeira, porque evidentemente se legislou sobre esta materia, que se pasan competencias aos concellos, que se suele facer con moita frecuencia, por parte de outras administracións, neste caso do Estado. Sin o correspondiente aportación económica. Todo a que o señor Bioito nos ven a decir que se poden fazer moitas cousas sin aportación económica, pois dificilmente se pode facer casi nada sin financiación, posto que calquera cuestión que se faga fan as persoas, e as persoas generalmente e normalmente se lle suele pagar polo seu traballo, non? E nosotros temos unha serie de cuestións que facemos en esta línea, pois temos un convenio para a recollida de animales, temos unha promoción xa desde antes desta lei para que realmente a xente se interese pola adopción de animales, e todo eso leva consigo un gasto elevado. Facémoslo fundamentalmente cos CAS, fixemos algunhas cousas con algunha colonia de gatos, con algunha persona que traballou con eles. A campaña de concienciación de que falaba, pois eu entendo que nosotros temos aí postos carteles, incluso con ese tipo de cuestión de unha subvención a quen adopte algún animal dos que ten recollido o Concello. Nos fala tamén de instalacións municipales, non sei, temos un convenio con este caso, realmente non sei como decir, creo que xa é un albergue neste momento, non estou moi seguro, pero creo que xa é un albergue neste momento. Realmente eu creo que non necesitamos instalacións municipales para... Se en algún momento temos que recoller algúns outros de urgencia, pois o facemos, temos algunha instalación onde podrían estar en perfectas condicións sin ningún problema, algún local, algunha zona cerrada, e se o temos que facer, pois algunha vez o fixemos e non están en perfectas condicións. Claro, a lei, usted mencionou aquí fala de fauna urbana. Nosotros aquí non estamos nunha ciudad, aunque esteña bastante poblada, aunque haxa zonas bastante urbanas, pero non deixamos de estar nun concello rural. Entón, cando falamos de urbano, de Madrid, de Barcelona, incluso de Lugo, pois realmente o mellor o tratamento ten que ser un pouco diferente. Pero para min hai un fondo da cuestión que é moi sencilla, e que xa o dixen algunha vez máis e quero deixalo claro. A política é cuestión de prioridade, de establecer prioridades. Interésame moito escoitar ao BNG a decir que as leyes están para cumplirlas, aunque algúns socios de ustedes pois a veces non as cumplen e ustedes son socios deles, pero en temas moitísimo máis graves, non? Ustedes non sei se pensan igual, hasta agora non sei se lles vin incumplir algunha, creo que non, pero ir con socios que non as cumplen algunha vez neste país e que lle lo vin facer. Creo que van facer dentro de pouco outra vez. Pero, volvo a insistir, a política é cuestión de prioridades. Entonces, cando se legisla, un gobierno responsable debería legislar para facer cousas e dotalas de presupuesto. É verdade que fixeron cousas peores desde o gobierno socialista. Non fai moitos anos cando crearon unha lei de dependencia e non a dotaron. De dependencia das persoas, estou falando. E non a dotaron. E agora afrontamos os concellos. Unha lei que está moi ben, que é para axudar as persoas necesitadas, co cual eu estou máis que de acordo. Pero resulta que os concellos estamos financiando esa lei. Pois agora tamén queren que financiamos a dos animales. Bueno, eu son unha persona que vivo no rural de toda a vida, que toda a vida tuven cas e gatos. Entendo que están perfectamente ben atendidos, seguramente mellor que algúns que están nas zonas urbanas, pero bueno,
aunque non máis seña polo espacio, non? O espacio tamén é importante. Entonces, a onde chegamos ao final? Ao margen de estar máis ou menos de acordo ca lei de benestar animal. Que, insisto, son unha persona que tuve animales toda a vida, de moitos tipos, pero entre eles perros e gatos, e creo que me parece moi ben que non haxa un maltrato hacia eles. Ten que haber un bon trato hacia animales vivos, un trato correcto. Pero as administracións, canto máis arriba, canto máis capacidade económica teñen e máis capacidade de decisión, que quen está na primeira fila é o goberno de España en este país, pois ten que preocuparse de legislar, xa o fixo, pero ten que preocuparse desa legislación dotala de presupuesto. Non o fixo. Non o fixo na lei de dependencia, que me parece moitísimo máis grave todavía, e non o fai na lei de bienestar animal. Entón, como os concellos temos a obligación e os alcaldes de priorizar o gasto, pois nosotros priorizamos en manter os servicios sociales, en esa lei de dependencia que non paga o Estado, e que tiña que pagar. Non se ría, é que tiña que pagala. Era a obligación do Estado pagala, e non a paga. A paga os concellos nunha parte importantísima, na outra parte a Xunta. E o Estado nunha parte mínima. Temos que atender aos nenos, que o necesitan. Nos caracterizamos precisamente por facerlo. E cando facemos, además de axudar aos nenos, axudamos as familias. E tamén atendemos aos animales. E priorizamos. E poñemos por orden. E os animales poñemos por detrás das persoas. O digo claramente, os poñemos por detrás das persoas. E o que os queira poñer por diante, que o diga, e que o faga. Nosotros os poñemos por detrás das persoas. E entón, establecendo prioridades, pois facemos unha serie de cousas de cara aos animales. Sí, e estou moi de acordo co tema de concienciación. E potenciaremos se cabe máis, que eso me parece moi ben. Pero a financiación vamos poñer a que poidamos poñer. E non hai nada de verdad de que se poden facer moitas cousas sin financiación. Non, moi pouquiñas se poden facer. O que costa un programa de concienciación costa algo de diñeiro. Será pouco, pero, insisto, quero deixar claro que nosotros levamos moito tempo tendo unha recollida para perros, fixemos algunhas actuacións en colonias de gatos, en colaboración con algunha asociación, facemos un tema de promoción dos animales que temos nós, fundamentalmente perros, para que os poden adotar as persoas, poñendo unha subvención, que xa me gustaría saber cantos concellos o fan. Non sei se o Concello de Lugo fai, onde ustedes gobernan. Se lle dá unha subvención aos que adopten perros abandonados. Me parece que esa é unha promoción potentísima e importantísima para que a xente se conciencia e adopte eses perros ou algún outro tipo de animal. Hombre, se falamos realmente de todo, pois eu estou vendo o que pasa ca perrera de Lugo, ca protectora, que vexo que eu non fui ali, non sei como está, pero vexo que todos os días están protestando. Pois o Concello de Lugo e outros cuantos, non? Onde ustedes teñen a máxima responsabilidade. Pero é que hai máis. Hai outra administración que se está indo de rositas de todo isto, que é a que debería de fazer algo polos concellos pequenos, que é a Diputación de Lugo. Se lle propuxo máis dunha vez. Debería de encargarse en algunha Diputación de Galicia, pois se encargan dos animales, e os concellos paguen unha parte pequena por os animales que se atenden, e a Diputación se encarga de dotar de medios suficientes para poder facer eso. Pero ustedes non, ustedes veñen aquí, a pesar de ser o responsable da Diputación, a pesar de ser o responsable do Concello de Lugo, que non fan o que ustedes nos veñen pedir a nós e veñen non o pedir a nós. Pois nosotros seguiremos priorizando sobre os maiores e os nenos, e atenderemos tamén aos animales, pero en terceiro lugar. Sempre en terceiro lugar, detrás dos persoas maiores e dos nenos. Por suposto, da xente de mediana edad, pero bueno, en atencións directas, a veces cando falamos dos servicios sociales, non son só persoas maiores as que os necesitan, porque hai persoas que poden estar enfermas sin ser maiores, hai persoas que poden estar accidentadas, etc. Entón, nosotros sobre eso priorizamos. E se sobre eso temos que dedicar unha cantidad enorme de recursos. E, evidentemente, o IBI non o pensábamos para atender os casos e os gatos. Para eso non o pensábamos. Pensábamos máis ben para atender os servicios sociales, máis ben para atender
servicios como a da escola infantil ou de conciliación familiar, máis ben para servicios como ter as carreteras de unha maneira decente, non como as da Diputación, etcétera, etcétera, etcétera. Pois ao mellor para ter fibra óptica en todo o Concello, como outros non teñen todavía, nosotros xa fai algo de tempo que temos, gracias á financiación tamén que se puxo por parte do Concello, etcétera. Entonces, por todos esos motivos, nosotros non podemos aprobar esa moción. Non sei se quere decir algo máis. Sí, quería decir que xa é hora de que deixe de botar balóns fora todo o tempo. É dicir, aquí temos unha lei de 2017 desde a Xunta, emitida desde a Xunta, que neste Concello non se levou a cabo. Moi parecida a esa lei de 2017 é a lei do benestar animal que se fixo en setembro. A lei do benestar desenvolve outras cousas, pero moi parecida a lei do 2017, e aquí seguimos igual. Eu creo que deben levar a cabo esta ordenanza, sinceramente, e facerse responsables do que son responsables dos animais vivos de aquí deste Concello. Unha campaña de concienciación non son 4 cartéis que se colguen por aí. Unha campaña de concienciación é facer charlas informativas para toda a veciñanza, incluso indo polos colexios, informando os rapaces e facéndolles ver que un animal non é un regalo que un día chega a casa, que un animal é un ser vivo que hai que cuidar e do que hai que ser responsable. Penso que o benestar animal é realmente unha prioridade, tanto como poden ser as persoas, nada máis. Alguna intervención por parte do BNG? Non, pero eu non estou de acordo que é tanto como as persoas. Eso non o digo claramente. Non estou de acordo que seña tan prioritario a atención de un animal como a de unha persona. Me dá igual do que me tache, me dá igual o que pense o resto da población. Para min non é igual un animal que a unha persona. Que a ninguna persona, nin que a un neno, nin que a un maior, nin que a un de mediana edad. Non é igual. Evidentemente, me parece que sí, que facemos e temos que facer pois que eses animales teñan nas mellores condicións posibles. E exigir a población aos seus dueños que as teñan nas mellores condicións posibles. Pero, nada máis. Hai outra cousa que é moi importante, que nosotros non temos medios para controlar se os animales están microchipados ou non, pero que eu sepa as forzas de seguridade, que non dependen ninguna do Concello, tampouco están facendo nada por controlalo, porque se realmente todos os animales tuveran que son microchip, estarían perfectamente controlados e os propietarios tendrían que asumir a responsabilidade do maltrato, porque pode ser que haxa maltrato animal por parte de algún propietario. Por parte do Concello, desde logo que non o vai haber. Eso non ten por que haberlo. Aunque a lei vaya demasiado alá e diga que un animal recollido hai que mantelo eternamente. Bueno, eu eso tamén o poño en dúda, porque despois hai que sacrificar algún outro animal para facer pienso para darlle de comer ese animal. Entonces, non sei se cadra moi ben, pero non quero entrar nesa profundidade. O que si teño claro é que non vamos a poñer nunca en pé de igualdade as persoas e os animales. As persoas están en primeira prioridade e os animales en segunda. Eso está clarísimo. E eso non quere decir que os abandonemos, que os maltratemos, nin nada polo estilo. Levamos moito tempo recollendo os animales perdidos, levamos moito tempo atendéndoos e levamos moito tempo ofrecendo esa posibilidad de axuda a quen queira adoptar un animal. Me parece que é un programa e posiblemente se poden seguir facendo máis cousas. Pois, bueno, eu creo que ao mellor en educación os propios colegios tamén podían fazer cousas deste tipo, porque cando se legisla, e se legisla desde a Xunta ou desde o Estado, pois realmente son os que teñen competencia nese tema. E se lles pode inculcar ou polo menos explicar aos chavales o que se debe facer, porque ao final non deixa de ser educación e formación, pero non teremos que facer entrar os concellos tamén, porque ao final resulta que os concellos vamos a ter as competencias de sanidade, de educación, de animales, recollemos as carreteras de todos, non sei se tendremos que recoller algunha do Estado tamén, porque tamén está intransitable, etcétera, etcétera. E despois resulta que a quen lle pagamos os impostos os ciudadanos, a quen os pagamos, é o Estado, porque o Concello é así de insignificante o que pagamos, se calquera de nosotros fixéramos contas, que calquera mínimo que teña un sueldo mediano, se lle vai o 50% en impostos. E ao Concello, pois calquera pode calcular canto lle paga. Non a este Concello, a calquer Concello. Aunque teñen os impostos máis altos que a este.
É insignificante o que lle paga un ciudadano ao Concello frente ao que lle paga ao Estado. E resulta que os concellos, ao final, temos que estar en todo. Hombre, pois entonces, polo menos as outras administracións que repartan os fondos, que é o mínimo que teñen que facer. O Estado en este momento debería repartir algún fondo máis, porque recauda moitísimo, ten moitos fondos europeos e resulta que legisla para que os concellos se fagan cargo. Hombre, nosotros seguiramos facendo o mismo, seguiramos facendo cousas, seguiramos recollendo animales, seguiremos atendendo esa situación, seguiremos colaborando cando seña necesario con colonias felinas, seguiremos potenciando, se cabe máis, esa posible adopción de animales e, evidentemente, me parece moi ben a concienciación que podemos fazer todos e eu cada vez que podo afago en que un animal non é un xoguete, un animal é un ser vivo e, evidentemente, pois, o que nos temos que concienciar todos é que, ao menos, pois non é darlle un perro de peluche igual que un perro vivo, porque o de peluche, cando se cansa de lo tira, e o perro vivo hai que seguirlo atendendo. E eu estou de acordo con eso, porque ademais o vivín toda a vida, o fixen toda a vida, o sigo facendo na miña casa. Pero a prioridade é a prioridade. E a política é establecer prioridades. E evidentemente, nosotros entendo que non incumprimos a legalidade en nada. E, por lo tanto, nosotros non lle podemos aprobar esa moción. Vamos a pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 9. Queda rexeitada. E pasamos á moción número 8, punto número 8, moción previamente determinada do BNG por apoio á agrupación deportiva Matela. Quen vai a defender a moción por parte do señor Vieito? Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Empezarei dicindo, facendo, mellor dito, dúas mencións previas a defender o contido da moción. A primeira delas é que esta é unha das mocións que traemos ao pleno, pero este grupo municipal presentou dúas mocións en tempo e forma antes da configuración da hora do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. De novo, xa é total absolutamente reiterada a actitude deste Concello, só unha, a que o Concello ten en consideración, acabou no Pleno. A segunda das mencións previas é que, neste caso, para este pleno, creemos que existiron eivas no manexo da documentación, de tal maneira que a nosa moción, polo que nos consta, no día de onte, non estaba colgada na sede electrónica, co cal imagino que os concelleros, neste caso do equipo de goberno, non terían acceso ao contido, porque, desde logo, non estaba colgada no portal dos concelleiros, ou polo menos onde nos accedemos á documentación. Tampouco está, e no que a mí me consta non está aínda a data de hoxe, o contido do ditame da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. É unha moción ditaminada, pero non temos o ditame. Co cal, creemos que polo menos existen esas dúas eivas no manexo da información. Seguramente poden ser solucionables, pero desde logo son obxectivas e verificables. Con respecto agora sí ao contido, vimos a trasladar únicamente a facer altofalante do que é unha demanda veciñal nun escrito que todas e todos nós recibimos no seu momento ademais, e do que nós, e polo que me consta tamén foi así, no caso da compañero do PSDG, fixemos algo que non sei se fixeron os concelleros do equipo de goberno, que foi facer caso á petición da agrupación deportiva Matela e ir ali. Fomos a ver o campo no que xoga e no que adestra cando pode a agrupación deportiva Matela. E o que vimos ali, señor alcalde, verifica como certo e verdade todo o que di a agrupación deportiva Matela e hasta deixa, en palabras bastante benevolentes os termos que empregou a agrupación deportiva no seu escrito. Únicamente citarei algún pequeno pasaxe sin gastar máis tempo niso. Cada semana citanse no noso campo xogadores e adestradores para os entrenos. Non é estrano que non poidamos nin sequera chegar ao campo a entrenar, véndonos obrigados a ir pagando a outras localidades dos arredores. Cada 2 semanas veñen ao noso concello xogadores público e persoal directivo de outros equipos da provincia, aos que temos que rescatar cando quedan enterrados na lama, aos que lles temos que dicir que non hai auga quente para ducharse. Somos o hazmerreír da competición e isto é unha vergonza. Sigue a agrupación deportiva Matela, o alcalde coñece esta situación desde hai anos e nada se fixo para emendala, nin siquiera podemos adestrar nun campo que é de titularidade municipal. Remato coa cita, cos 2 últimos parágrafos do expositivo da agrupación deportiva Matela. Vergonza debería sentir este Concello
de ter unhas instalacións titularidade municipal nesta precariedade, vestiarios de Uralita nos que chove cara dentro, mofo negro e verde, pintura levantada pola humidade e promesas constantes de amaños e de facer un gradel que nunca chegan e malia que se deu medir e incluso a sinalizar para facelas. A actitude do Concello, dice a Agrupación Deportiva Matela, xera rabia e impotencia. Despois de estar ali, insisto, e de ler con moita atención este escrito da Agrupación Deportiva, queremos que a Agrupación Deportiva Matela non pide nada extraordinario, pide dignidade, pide respeto e pide un tratamento xusto, nada máis, pide proporcionalidade na acción do goberno. Pide non ter que pasar a vergonza de que outros equipos cheguen aquí e sexa o hazmerreír de toda a competición, o hazmerreír en toda a provincia. Piden, en algún dos seus puntos, algo tan básico como que o Concello cumpra a lei nunhas instalacións que son de titularidade municipal. Referímonos a puntos, por exemplo, como que o tendido eléctrico ou partes do tendido eléctrico estén á intemperie ou algunhas cuestións relacionadas coa arquitectura dos vestiarios. Detectamos que, esta actitude do Concello, dicen vostedes constantemente, son predecibles. Pois parece que sí, efectivamente son predecibles. Prometen cousas que a veces non teñen ni a máis mínima intención de cumprir. Neste caso, sí que é predecible ese comportamento, non é a primeira vez que o detectamos. Finalizar xa únicamente dicindo que, de novo, creemos que é unha demanda máis que lexítima da Agrupación Deportiva Matela, proporcionada e profundamente xusta. Agardamos que, igual que o Grupo Municipal do BNG votou a favor de outras demandas veciñais que viñeron a este pleno e fixémolo con pleno coñecemento e convencimiento, considerándoas plenamente lexítimas, faremos a mesma invocación que vostede facía neses plenos cara ao Grupo Municipal. Facémolas nós, neste caso, cara a Agrupación do Goberno. Confiamos en que o Concello votará a favor desta moción e atenderá as peticións, sen dúbida, lexítimas da Agrupación Deportiva Matela. Nada máis. Gracias. Usted presentou un escrito que para unha moción podemos un rogo. Relacionado con esto. Prefiro ser relacionado con este tema. Sí. Vale. Como ahora tengo ocasión de falar, pois eu creo que podemos xa tratar en isto en conxunto e non ten moito sentido que despois leamos o rogo porque ven a ser o mesmo, non? Entón, usted ten a palabra se quere intervenir. Sí, quero comentar, iba precisamente comentar que efectivamente rexistrei un rogo. Foi a miña maneira de poder apoiar a esta asociación porque eu en principio tamén rexistrara dúas mocións e yo comentara a persoa coa que estiven visitando as instalacións, se poden chamar instalacións deportivas. Dixenlle que o único que podía facer naquel momento era presentar un rogo, sabía que os compañeros do BNG iban a facer unha moción, entón é unha maneira de apoialos. E penso que desde aquí, desde este pleno, todo o mundo debería apoialos e debería, telo feito xa hai moito tempo, non é precisamente que hoxe se vayan salvar do que estiveron non facendo durante todos estes anos, porque a verdade é que demostra un desprezo a esas persoas que o único que queren facer é desfrutar pois do deporte, nada máis. Empezarei por onde acabaron ustedes. Dice que todos deberíamos apoiar. Realmente nosotros apoyámoslos desde que se crearon. Non nos apoyamos agora, desde que se crearon. Nosotros fixemos as instalacións dese campo de fútbol, todas, absolutamente todas. Nosotros facemos o mantenimiento dese campo de fútbol e nosotros, ademais, aportamos unha aportación á Sociedade Deportiva Matela como club de fútbol todos os anos. Unha aportación importante que pode ser hasta de 2.500 euros. Iso é o que ven facendo o Concello de Outeiro de Rei desde fai infinidade de anos, desde que se creou a Asociación Deportiva. Esa aportación foi sempre a mesma, vai unha empresa a fazer o mantenimiento do campo, etc. Evidentemente, este ano tivemos un ano malísimo, que incluso no campo de Outeiro de Rei, que está nunha categoría superior, houve momentos que non puideron adestrar. Choveu demasiado, non choveu demasiado, parece con que cousas, pero choveu moito, choveu durante moito tempo. Eso, pois, en unhas situacións peores, estes terrenos de xogo que non están especialmente ben construídos. Pero, agora aquí voume referir un poquinho máis ao BNG, aunque todo o que estaba dicindo tamén vai de cara a eles. Benvidos á creación e ao apoio
a creación de infraestructuras deportivas, porque xa lle las vin criticar aquí moitas veces lle las vin criticar. O que pasa é que estas instalacións deportivas deben ser especiales, ou é especial a asociación deportiva ou son especiales as instalacións, porque cada vez que fixamos instalacións deportivas de todo tipo, tamén de campos de fútbol e de outros tipos, que bueno, eu quero decir e digo sempre que eu non me conforme solo con que os rapaces de Outeiro xoguen ao fútbol, quero que practiquen moitas máis actividades deportivas e creamos moitos tipos de instalacións deportivas. E eu creo que nos podemos comparar seguro, con calquer concello do entorno do tamaño en instalacións deportivas. E seguimos creando, mellorando. Ahora mesmo estamos construindo unhas gradas nun campo de fútbol artificial que ustedes criticaron abertamente cando fixemos. Acabamos de contratar uns vestuarios nese campo de fútbol artificial e agora nos veñen con este problema de Matela. Pois sí, ustedes dicen que foron a ver as instalacións de Matela. Pois mira, eu realmente iba a decir estou canso de verlas, eu non estou nunca canso de ver ninguna instalación nin ninguna obra ou servicio do Concello, porque ademais me precio de verlas con moita frecuencia todas, absolutamente todas, e eu teño estado ali, pois non sei, decenas de veces, fai moito tempo, e cada vez que hai un deterioro, pois intentamos arreglalo hasta onde podemos, cos recursos que temos e cos recursos que podemos. E a Asociación Deportiva Matela non estuvo abandonada nin vai estar, pero tampouco vai estar máis protegida porque ustedes traigan aquí esta moción. Vamos seguir facendo máis ou menos o que viñamos facendo agora, con máis ou menos intensidade, porque según en que momento, pois houve un momento que levamos ali a rede de auga desde 700 metros de distancia ou 500 máis ou menos, o cual ten dificultad. Fixamos unha carretera de acceso asfaltada hasta o propio campo de fútbol, cando nos dicen que están deterioradas, e nos veñen a contar ustedes que calquera que veña a xogar a Outeiro de Rei e veña pola carretera, pois eu que sei, do Ceao, por exemplo, e se mete pola carretera de Bois e da Diputación, pois vai ter máis fochancas que ten a pista, o camiño de terra que hai ao lado do campo de fútbol. Pero é que para chegar ao campo de fútbol chega unha carretera asfaltada que vai directamente ali, desde o núcleo de población de San Lorenzo. Eso fixo este Concello. E levou a carretera asfaltada hasta ese campo de fútbol, porque para o medio do monte non a levaríamos, está claro que sería por esa situación. Non é da hora, é xa de fai uns cuantos anos. Pois no seu momento puñamos unha instalación de alumbrado público, porque se nos pediu. Pois intentamos fazer unhas gradas, pois ao final non podíamos porque non cumplíamos a normativa, porque non temos espacio de terreno suficiente. E se houve algún incumplimento, pois se referirán a ese, porque todo o demais que prometemos sempre o cumplimos. E como a grada queríamos facer e non tiñamos terreno para facela, pois non a podíamos facer. Pero, nosotros, eu podo dicir a Orde Matela desde aquí, que non sei se me escoitarán ou non, pero bueno, a mellor me escoitan ou non, que nós non nos vamos a abandonar, que nós como un equipo máis de fútbol os vamos a tratar, nós vamos a seguir facéndolles aportacións económicas, como lle viñamos facendo hasta agora, como lle facemos a outras sociedades deportivas e a outros deportistas ao largo do ano e ao largo dos anos. E neste momento, pois, bueno, vostedes xa viron as instalacións, eu tamén as vin, pois hai cousas que hai que facer, como todos os anos facemos melloras, como todos os anos lles damos diñeiro para que abonen o campo, como todos os anos mandamos ali unha empresa para que faga a limpieza, pois a última vez me parece que, se non me equivoco, xa non estou moi seguro, porque como temos tantas cousas a que atender, pois a veces non recordo exactamente o que fixamos en cada unha delas, pero se non recordo mal, creo que tamén se fixo a limpieza do exterior. No seu momento cortaronse uns árboles que había ali que incordiaban bastante. Bueno, se fixaron melloras nese campo de fútbol, pero eu reconozco que non son suficientes. Non son suficientes as que ten o campo de fútbol de San Lorenzo, nin son suficientes as que ten o campo de fútbol de Outeiro. Pero nosotros seguimos creando infraestructuras deportivas, seguimos mellorando as infraestructuras deportivas. E ustedes, según que enseñen, según para que anes pensen que van ser esas infraestructuras, porque senón non mo explico, e me estou referindo a BNG, para que quede claro, pois ao mellor están moi mal ou outras non son necesarias facelas. Nosotros, como comprenderá, despois de haber pasado polas eleccións, como lles digo sempre, perdóneme por ser tan reiterativo, nosotros somos previsibles, temos unha línea de traballo
e generalmente non as solemos cambiar. Pois neste caso non lle digo que non vayamos a atender aos de Matela, non, porque o estamos facendo sempre, sería inconcebible que agora deixáramos de facelo, non o vamos a facer. Nosotros vamos a estar todo o contacto que queremos de Matela estar con nós, e nosotros seguiremos facendo un mantenimiento desas instalacións deportivas como facemos de todas as instalacións deportivas, e constantemente estamos mellorando, creando, invertindo en todo tipo de instalacións deportivas, en todo tipo de instalacións deportivas. E iso é o que vai seguir facendo este Concello mentres teña o apoio dos veciños, e cando non o teña, pois haberá un equipo de goberno que decida o que lle parece que é máis prioritario e o que é menos prioritario. Volvo a decir, a política é cuestión de prioridades. Se nosotros tuveramos recursos económicos abondo, suficientes, pois eu diría o que faríamos en materia de campos de fútbol. Pois poñería un césped artificial novo no campo artificial en vez de poñelo usado, tería feito as gradas xa fai tempo cubertas, tería feito os vestuarios, tería feito un drenaje espectacular no campo de fútbol de Outeiro de Rei, tería feito o mismo no de San Lorenzo, habría comprado os propios fincas do lado tamén para poñerlle unhas gradas, unhos bons vestuarios, e todo eso o faría. Pero non temos recursos. Home, se a Diputación de Lugo fixera un plan para deportes como fai a da Coruña ou a de Pontevedra, pois ao mellor podíamos ter a maior do plan único unha cantidade de diñeiro que lle dedica, por exemplo, aos convenios cos seus amigos, que é do orden de 20 millóns de euros cada ano, e ao mellor podíamos dedicar todavía máis recursos dos que dedicamos a eso. Só está o repartir os seus fondos Next Generation, que son unha salvajada de diñeiro, no cual teñen a mesma responsabilidade os do Bloque cos do PSOE, porque os do Bloque apoian ese goberno do PSOE que está facendo o que está facendo, pois realmente ao mellor os concellos podíamos ter unha cantidade de diñeiro que sería o lógico. Pois mira que o fixo Zapatero nun momento determinado con un plan que podía haber repartido, me parece que 8.000 millóns. Estes teñen 87.000 millóns regalados e outros 80 ao crédito. E non sabemos onde están. E realmente non sabemos onde están. E ainda ni siquiera queren apoiar as grandes empresas que se queren instalar aquí. E para colmo, pois, hostas queren boicotear os que están aquí cerca. Vale, pois nesos estamos. Entonces nosotros podemos transmitir desde aquí aos de Matela que non nos vamos a abandonar, que vamos a seguir atendéndos. Se neste momento está un pouco peor, pois arreglaremos o que está peor, como fixemos sempre, calquera instalación de corriente, de fontanería ou do que seña, o faremos, de vez en cando facemos algún pintado, e evidentemente seguiremos facendo o mantenimiento do campo, ao margen da subvención que lles damos, seguimos facendo todas esas cousas como as fixamos antes, e vamos a seguir facendo. Pero bueno, porque ustedes nos fagan unha moción, comprenderán, e porque ustedes foran ver o campo de Matela ahora por primeira vez, comprenderán que nosotros non vamos a cambiar a nosa línea de traballo, que non o podemos facer, senón seríamos pouco serios. Entón nosotros non vamos a votar a favor desa moción. Non sei se quere dicir algo máis. Sí, alguna pequena cuestión con respecto do que usted dicía, señor alcalde. Di vostede que fa un mantemento do campo deportivo de Matela. Bueno, deamos ya aviso ali porque desde logo non o saben, ou polo menos non é o que nos transmite a agrupación deportiva, que nos dice que nin siquiera desde o servizo de limpieza do Concello ali se limpa nada, que son eles os que se encargan de todo. Di vostede que ali se desbroza, ali polo menos o que nos dice a agrupación deportiva de Matela, que son eles os que se encargan dese mantemento, co cal por ali, de momento, quizás non moito rastro desa empresa que vostede menciona que fai ali as reparacións. Dice vostede con moita reiteración que a política son prioridades, a política tamén terán que ser proporcionalidades, señor alcalde. Non podemos ter un campo municipal que ten gimnasio, que ten servicio de lavandería, que ten un graderío novo, e en troques ter outro nunha parroquia no que non hai absolutamente nada e as vallas están colocadas do revés nun sentido ilegal. E ser o merreiro de toda a provincia por isto. Proporcionalidade, señor alcalde, non lle damos todo a un sin darlle nin siquiera o máis mínimo aos outros. E, desde logo, se vostede está de acordo cos pronunciamentos da moción, que son extraordinariamente xenéricos e se manifestan única e exclusivamente en apoio da agrupación deportiva, non podemos comprender que se vote en contra. Simplemente esas pequenas mencións ao respecto. Non, tampouco eu comprendí nunca que ustedes votaran en contra da mellora da creación dunha infraestructura. Nunca o poden comprender. Eu fixera. Entón, agora non sei por que se preocupan tan intensamente desta... Porque eu digolle que o mismo que estamos facendo ahora mismo con Matela é o que levamos facendo varios anos. A mesma cantidad de subvención, de axuda, a mesma cantidad de ir unha empresa ali a facerlle o corte e o mantenimiento do campo e a mesma mantenimiento dos vestuarios.
que eu non entrei nos vestuarios porque evidentemente non teño a chave dali, e cando teñen algún problema, pois normalmente mandamos ali pois, a un electricista ou a un fontanero a reparar o que faga falta, e se neste momento teñen algún problema dese tipo, pois o faremos. Evidentemente o vamos a facer, porque ustedes nos traigan unha moción, non vamos a cambiar, pero tampouco vamos a cambiar para peor, non, ao contrario, nosotros vamos a seguir facendo porque cada día intensificamos máis, se podemos, al mellor nas instalacións deportivas. Entón, iso é o que vamos a seguir facendo con Matela. Pero, evidentemente, non vamos nin a aceptar as cousas que dicen do desastre que ustedes nos plantean aquí, nin é verdad que nosotros teñamos ao Club Deportivo Matela abandonado, porque está aí clarísimo e é indiscutible. Dudo do que lle dixeran os de Matela que nós non lles facemos o mantenimiento do campo, dudo, porque eso é evidente, porque eso non é que o diga eu, é que o ve a xente cando vai ali. E dudo que digan, bueno, este ano non sei se cobraran todavía a subvención, pero todos os anos cobran a subvención que lles toca, que aprobamos ademais no pleno. Por lo tanto, e proporcionalidade, pois proporcionalidade, digo eu, cando nós queremos crear unha infraestructura deportiva, é pois ustedes son tan defensores de algunha asociación deportiva. Non sei se ten algo especial, espero que non. Entonces, bueno, sobre todo eu que quero desde aquí é deixarlle claro ao Matela, a ese club, que uns son veciños e outros non, a ese club que nosotros vamos a seguir atendernos no que consideramos que podemos facer e axudándoles a manter ese campo e axudándoles a financiar a súa actividade deportiva. As dúas cousas, a manter as instalacións e a financiar a súa actividade deportiva, que vimos facendo desde fai moitos anos. Non o facemos por esta moción, senón que fai moitos anos que o vimos facendo. Tan a documentación, calquera veciño pode acreditar, bueno, é indiscutible. O que dixen antes do abastecimento de auga, do alumbrado público, por suposto, nos momentos se construíron os vestuarios, etc. Entonces, bueno, pois, oye, se un club fai algunha cousa, algún traballo, pois, por exemplo, sempre lles demos nós o abono para que o votaran eles. Bueno, pois a mí me parece que un club tamén ten que fazer algunhas cousas nas súas instalacións que non son súas, que son no Concello, pero tenlas ali como se foran súas para utilizalas eles única e exclusivamente, non? E claro, teñamos outras instalacións mellores, pois ojalá tuéramos esas instalacións que eu soño algunha vez, que lles acabo de contar, entonces todos estaríamos felices e contentos. Non sei se quero fazer alguna intervención máis, sí? Venga. É que eu creo que non comprenderon ben, é que teñen aí certas partes nesas instalacións que teñen que cumprir unhas condicións mínimas de legalidade. Os cables ao aire non poden estar legais, o valado ao revés non pode estar legal, a uralita, que é o que cobre os vestiarios, as duchas, están ao aire. Unha uralita que ten moitísimos anos, é dicir, que ten que estar soltando asbestos seguro, encima da xente que se está duchando ali debaixo. Eu creo que se vai a Federación, aquelo pechase, sinceramente. Eu creo que teñen que tomar medidas xa, nada máis. Se fóramos ao xulgado, igual se cerraba a cartera da Diputación, os baches que ten, e aos accidentes que provoca, pero non vamos, porque non ten sentido ir. Entón, é o mismo, claro. E xa non digamos a Nacional 6 ou a 6, cando hai os alfochancas que hai. Pois eu cada vez que vou pola A6, que, bueno, gusta mir así un pouco de prisa, porque a veces non me sobra o tempo, pois teño que ter cuidado pola dereita, porque que llevamos a facer? Se tuveramos moitos recursos, eu xa lle dixen o que faríamos en instalacións deportivas, e mencionei tamén a instalación deportiva que uso a Matela. Por lo tanto, creo que está claro. E nosotros a legalidade pues, intentamos cumplirla sempre. Hasta onde podemos, establecendo as prioridades. Vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 9. Queda rexeitado. Non sei se temos algo máis agora, temos alguna... Unha moción de urxencia.
moción de urxencia, que moción é? Pois é unha moción para que o Concello do Tiro de Rei elabore un regulamento que estableza o correcto funcionamento das comisións e dos plenos. Sí, a teño por aquí en un sitio de parece. Bueno, pues defenda usted esa moción. Perdón? Defenda a urgencia desa moción. Vale. Bueno, despois de registrar dúas mocións pola miña parte no seu tempo de forma para que fosen incluídas na orde do día da Comisión de Asuntos do Pleno, nada máis que me pasaron unha. Entón, descubrimos, porque estas son cousas que estamos comentando, que cada vez que queremos facer algunha cousa parece que cambia a norma. Xa cambiou o feito de presentar o feito de como se presentan as comisións de asuntos do pleno. Como se presentan? Pois tendo que levar as mocións a esas comisións. Anteriormente, co anterior secretario non era así. Vamos a ver, comprendemos que é o legal, pero chegou a cambiarse ese costume que fora acordado entre todos os concelleiros que están aquí, máis outros que houve anteriormente, agora de repente cambiaronse as regras do xogo. Entón, penso que é urxente que se faga un regulamento. Penso que é urxente que esta moción sexa tratada hoxe aquí. As regras de xogo están establecidas nas leyes, sobre todo para estes casos de base de régimen local. Entonces, non se cambiou ninguna regla de xogo. Outra cousa é que poidamos aceptar máis ou menos mocións, máis ou menos iniciativas. Entonces está moi claro, estaba e sigue estando. E non se fai nada, a señora secretaria nos informa, e ademais eu vexo en outras administracións, que todos os asuntos que venen a pleno deben se dictaminar pola comisión. O dice a lei, e me parece que é o lógico. E entón, por eso se cambiou ese sistema. Pero eso non lles impide a entrada das súas mocións. Non. As mocións, eu xa expliquei que agora debe ser xa a cuarta vez. Hai dúas formas de facelas. Un presenta as cando quere, outro presenta cando lle parece que xa está cerca ao pleno para chegar a tempo para a orden do día, e outros podense presentar de urgencia, como está usted defendendo a urgencia agora dunha moción. Entón, todas teñen a posibilidade de presentalas, absolutamente todas. E quen fai a orden do día é o alcalde, porque tampouco se cambiou nada, eso dice a lei desde fai non sei canto tempo. Entón, o alcalde coloca na orden do día as mocións, a cantidad de mocións que lle parece. Eu dixenlles, e sosteño, e manteño, e así o fixamos, que a primeira que presenten é a que vamos a poñer, porque nosotros non vamos a cambiar o orden. Se usted presenta dúas, ou tres, ou catro, ou cinco, non vamos a poñer a última, ou a do medio, ou a... O lógico é, se só lle poñemos unha, poñemos a primeira. Por qué? Porque é a primeira que presentou. Entón, ese é o tema. E entón, como o alcalde é o que confecciona a orden do día, que volvo a decir, agora, ademais, estou dicindo no pleno para que quede claro, que outras veces o dixen fora do pleno, o alcalde é o que fai, o que confecciona a orden do día. E o alcalde parece suficiente, a non ser que señan temas de moita entidade, se algún día hai algún, pois xa o veremos, ou de moita urgencia, que con unha moción para un concello como o noso, de 5.000 habitantes, cando un organismo como a Diputación de Lugo, que representa toda a provincia, 67 concellos e máis de 300.000 habitantes, leva dúas, pois me parece que non está mal unha moción no orden do día. E despois, en algún momento, hai algún caso extraordinario, porque algunha nos parece que pode ser moi importante, se pode meter máis dunha, pois xa o veremos. Pero, en principio, eso é o que me parece normal para un concello como o noso. Por lo tanto, esa é a cuestión. Entón, usted agora nos trae unha moción que eu non lle vexo a necesidade da urgencia. É unha iniciativa que ten usted, pero, bueno, urgencia, usted ten que convencer a maioría do pleno da urgencia. Realmente non fixo moito por convencer, a mí non me convenceu. Por lo tanto, vamos votar a urgencia e ver se a tratamos ou non. Non é imposible que lle tratemos a súa moción. O tema é que usted seña capaz de convencer a maioría
de que apoia a urgencia. Eso vexo eu todos os días ou todos os meses que convencemos ou non convencemos a maioría do pleno de que nos acepten unha moción, unha iniciativa que nos presentamos por urgencia. Se non nos aceptan, pois non a poden aceptar. Se facemos un reglamento, que xa nos lo dixo noutra ocasión, pois en principio non o vamos a facer, pero que eso xa entrando na moción. Pero se o fixáramos podía perjudicar todavía máis, porque se realmente utilizamos un pouco razonablemente o que lle acabo de decir antes, porque, oye, nosotros tamén temos que ver un pouco como funcionan os demais. E se unha institución dese nivel presenta dúas mocións a cada grupo e lle dá un tempo de 5 minutos, é unha institución como a nosa, lle permite presentar unha e lle dá tempo ilimitado, pois a min pareceme que é moito máis aberta e moito máis democrática esta que a outra, porque lle deixa moitas máis posibilidades de iniciativa a ustedes das que nos deixan a nós nun goberno que nin siquiera ganou ningún dos que gobernan. Ningún dos que gobernan ganaron. É verdade que entre os dous teñen maioría absoluta, pero ningún deles ganaron. E nosotros aquí temos unha representación pois bastante diferente da que teñen ustedes na Diputación de Lugo para gobernar, co cual, non sei, non vexo eu a... Entón vamos votar a urgencia. Se me permite, señor Alcalde, unha pequena intervención que ten relación coa proposta e a non, mire, a urgencia da súa moción defende a representante do PSOE. Usted non sei se quere tamén defender, usted, se ten algunha de urgencia, defenderá a súa ou algún dos seus portavoces, pero vamos a ser serios e vamos a facer que cada un defenda as súas iniciativas. Eu, desde logo, non lle vou pedir a usted que defenda ninguna iniciativa da que presentemos nós. Podo eu pedir algo dos compañeros, pero a usted non lle vou pedir. Vamos a votar. Votos a favor da urgencia na moción presentada polo Partido Socialista. 4 a favor. En contra, 9. Queda rexeitada a urgencia. Hai algunha moción máis de urgencia? Non, pero sí quero facer unha mención, igual que fixe no anterior pleno, coa base na lei de bases do réxime local e o regulamento de funcionamento, antes de entrar nos rogos e preguntas. Mire, non ten a palabra. Se é para iso, non ten a palabra. Eu preguntei se hai algunha máis moción de urgencia, se a teñen, pois a tratamos a urgencia, e para outra cousa, neste momento non ten a palabra. Vale? En todo caso, me gustaría que quedase constancia no acto de que o alcalde non me permite utilizar a palabra nunha das facultades nas que a lei me permite utilizar. No, o alcalde non lle permite intervenir cando queira para decir o que queira. Eso está clarísimo. Moi ben, e además, yo reitero eu. Como usted queira. Dentro da orden do día, se usted quere presentar unha iniciativa, a presenta dentro da orden do día ou por urgencia, e despois usted non pode permitirse falar cando quere para decirnos o que quere. Non é cando quero, é cando a lei me permite falar, señor alcalde. Ten que estar vostede por que a lei igual pode valer un pouco máis. Xa sei que usted é un jurista, que será experto, pero xa lle dixen en outra ocasión que aquí non estamos para discutir temas jurídicos, sino que estamos para discutir temas políticos. Pero non estamos para ignorar a lei tampouco, señor alcalde. Somos unha entidade pública e somos unha entidade local. Somos unha administración pública e a lei hai que cumplir. Non está no uso da palabra, vale? Perfecto. Seña usted un pouco responsable. Rogos. Non sei cal é o primeiro, polo orden. Hai 2 rogos do BNG. Aquí non teño moi claro o orden, porque nos chegaron por correo. Señor secretario, se nos lee os rogos do BNG, me teño aquí os 2. Cualquiera, ¿cuál é o primeiro? No, tengo los dos, non sei cuál é o primeiro. Rogo relativo á adhesión do Concello de Outeiro de Rei á Declaración da Palma. O Concello de Outeiro de Rei, como parte da reserva da biosfera das Terras do Miño e, sobre todo, nalgunha das parroquias do oeste do río Ladra, presenta máximo interés e potencialidade para as actividades turísticas de desfrute da natureza, ciclismo de campo, a través e o sendeirismo. A estas poderían sumarse tamén actividades relacionadas coa observación astronómica, dadas as características destas parroquias. Nesta liña, en tempos recentes, o Concello de Outeiro de Rei sinaliza como de observación astronómica o Miradoiro de Paraños, como parte da ruta de sendeirismo do Miradoiro da Terrachá.
En este contexto, que a nosa proposta se coloca na liña de seguir explorando e explotando estas potencialidades. Creemos que Outeiro de Rei podería seguir a senda para se convertir nun futuro en destino Starlight. Esta iniciativa, creada polo Instituto de Astrofísica de Canarias e que conta co apoio da UNESCO, a Organización Mundial do Turismo e a Asociación Astronómica Internacional, busca potenciar a realización de actividades turísticas en entornos de baixa contaminación lumínica e unha verdadeira fonte de atracción de visitantes. Creemos que abrir esta vía podería redundar en maior actividade económica no concello en xeral, pero especificamente en parroquias que presentan maior abandono e cifras máis baixas de ocupación laboral. O Concello de Outeiro de Rei podería unirse no medio longo prazo ao que hoxe son xa destinos de referencia para este tipo de actividades como Muras, Lalín, as Mariñas Coruñesas ou o Parque das Illas Atlánticas de Galiza. É pois que iniciar este camiño pode ter un valor estratégico para o noso Concello, situándose ademais en perfecta coordinación co Plan de Acción para o Clima e a Enerxía do Concello. Como primeiro paso do camiño para ser destino Starlight, o Concello de Outeiro de Rei deberá adherirse á coñecida como Declaración da Palma, promovida polos organismos mencionados xa no ano 2007. Trátase dun documento de principios e intencións sen unha carga obligacional directa, co que conta con flexibilidade suficiente para non impor obrigas demasiado estritas ao Concello no curto prazo. Creemos que non sería un obstáculo en modo algún actividade municipal. Por todo exposto, con anterioridade, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei sométese consideración polo Pleno deste Concello este rogo, propoñendo a adopción do seguinte acordo: instar ao equipo do Goberno a que o Concello de Outeiro de Rei se adhira a coñecida como Declaración da Palma como primeiro paso do camiño que conduzca a inclusión do Concello no futuro como destino Starlight. Gracias polo rogo e gracias por reconocer algunhas iniciativas como o Miradoiro de Paraños e o traballo a favor do turismo por parte do equipo de goberno deste Concello. Seguinte rogo. Rogo relativo ao acondicionamento da área recreativa da Santa Isabel e da capela existente nela. A área recreativa de Santa Isabel é un dos espazos naturais máis atractivos non só do Concello de Outeiro, senón tamén de toda a comarca da Terra Chá. Isto fai que cando se atopan boas condicións, ata esta zona se acerquen moitas veciñas e veciños de Outeiro, así como outras persoas de fora, para pasar nese lugar o seu tempo de lecer, sobre todo a partir destas datas e cara ao verán. Aínda así o Concello tena totalmente abandonada, coa erva sen cortar e limpar e cunha sensación completa de abandono. O mesmo ocorre coa capela de Santa Isabel, o cal está dentro dela, en na que as administracións públicas investiron moitos cartos para a súa restauración e recuperación e agora atópase tamén xa de maleza e con desperfectos importantes, acrecentando esa sensación de abandono da que se falaba anteriormente. Por todo exposto con anterioridade, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei somete a consideración do Pleno este rogo propoñendo a adopción do seguinte acordo: que o Concello de Outeiro de Rei acondicione con urxencia a área recreativa de Santa Isabel para que as persoas do Concello de fora poidan disfrutar dela e que o Concello proceda a limpar as paredes e arredores, así como reparar os desperfectos existentes na capela de Santa Isabel, elemento representativo desta área. Gracias. O Concello de Outeiro de Rei, con frecuencia, con asiduidade, por manter a área recreativa de Santa Isabel, eu creo que en condicións aceptables e, evidentemente, en tempos moi cercanos fará a corta da erva, pero non unha sola vez, sino que en zonas verdes do Concello e zonas recreativas como a área de Santa Isabel ou como a área recreativa de Penes de Rodas, sendeiros, etcétera, pois facemos a limpieza todos os anos e en casi todos os sitios que acabo de mencionar máis de unha vez, e na área de Santa Isabel pois bastantes veces, non podría decir cantas, pero moitas veces. E a capela de Santa Isabel me parece que é propiedade do Obispado, como calquera outra ben do Obispado, pois nosotros colaboramos moitas veces con eles en reparar e manter iglesias, capelas, etcétera, como se fixo con esa capela que se restaurou
con fondos da Diputación nun momento en que gobernaba o Partido Popular e con fondos tamén deste Concello. Se fixo a recuperación absoluta e total desa capela que estaba totalmente derruída e nosotros, pois, tamén que a Iglesia nos temas patrimoniales estamos colaborando constantemente tamén ca asiduidade e a capacidade económica que nos permiten a situación económica. Creo que temos algunha pregunta por parte dos adorrados, non debemos de ter máis, me parece, non? Creo que hai unha pregunta por parte dos adorrados. Sí? Unha pregunta, verdad? Sí. Señora secretaria, se nos quere ler a pregunta. Que despois de ter observado que os chafarices que funcionaban na praza diante da Casa do Concello xa non o fan dende hai moito tempo e que en riba dos seus ocos puxeron taboleiros para tapalos para que así poidan aparcar os coches con maior comodidade, presentamos as seguintes preguntas. Pode o señor alcalde explicarnos que lles aconteceu? Teñen pensado arranxalos? Que foi da antiga fonte que aí estaba? Onde a colocaron? Bueno, vou preguntar, empezar polo final. A antigua fonte a temos guardada. Eu recordo como levo aquí moito tempo anécdotas que son moi curiosas por parte da oposición. Cando reformamos a plaza e sacamos o palco, pois tuvemos críticas porque facíamos esa reforma. Poñamos a fonte da que ustedes falan e preguntaron por ela xa máis unha vez. E cando fixamos a segunda reforma, que é esta, que hai agora, e poñamos as fontes de outro tipo, tamén xa nos preguntaron varias veces que fixéramos con esa fonte, onde a colocamos, pois evidentemente se fixe unha plaza diferente e a fonte está en instalacións municipales que non está colocada en ningún sitio porque non consideramos hasta ahora que houbera ningún sitio adecuado para poñerla e que a inversión que eso leva porque hai que volver a montar absolutamente todas as pedras. E a esta fonte non lle aconteceu nada, simplemente generalmente as volvemos poner en marcha no Brao. E hasta ahora o Brao realmente non chegou. E depois o tapamos cada vez que hai un evento, unha festa, etc. Xa se deseñou así, e se fixo así, para que cando hai un evento de algún tipo, como temos pouco espacio na plaza, é moi pequena realmente, xa me gustaría ter unha plaza bastante máis grande, pois evidentemente podemos utilizar tamén o chan da fonte, tamén por eso se fixo esta fonte así e se eliminou a outra, se sacou a outra, porque cada vez que se quería montar aquí unha orquesta máis ou menos grande, pois era casi imposible poderlo facer. Por lo tanto, a fonte esta, pois, de vez en cando, como todos os sistemas eléctricos e electrónicos, pois hai que revisalos, reparalos. Ahora mesmo non sei se está en perfectas condicións ou non. Realmente, dentro de pouco, sacaremos as tablas, poñeremos a funcionar, e se hai algún problema de funcionamiento, porque de aí non se sacou ningún aparato, non se sacou nada, todo está como estaba. Bueno, xa máis dunha vez me parece que se cambiaron as bombas, porque se van deteriorando, se van estropeando, e evidentemente, polo seu funcionamiento, pois hai que facerlle un mantenimiento. Por lo tanto, non hai ningún problema con esa fonte está para poñerla a funcionar máis ou menos nun tempo corto, de cara ao Brao, que é cando debe funcionar unha fonte dese tipo, creo eu, é cando funcionou todos estes anos, e a veces o deixamos máis no tempo ou menos, porque tamén depende un pouco de que haxa algún evento, non? O mellor se hai un evento hai que tapala, despois queda pouco tempo, pois o mellor xa non volvemos a abrir. Pero realmente esa fonte non ten ningún problema, máis al lado, o mantenimiento que hai que fazer constantemente, que todos os anos hai que facer, de limpieza, de reparación dos sistemas eléctricos e electrónicos que ten, etc. Por lo tanto, non se preocupe que esa fonte se pondrá en marcha de cara ao Brao. Creo que non temos máis asuntos, non? Pois, como non hai máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.